O Atlético Oleiros recupera o liderado da segunda futgal tras impoñerse ao Agron e logo do empate do Artes. O Taragoña e o Lampón disputan esta fin de semana os seus encontros da sétima xornada. A sétima xornada da segunda futgal rematou con cambios na clasificación do Grupo 1 Santiago. Houbo 3 triunfos, 2 empates e 2 derrotas protagonizados polos equipos da comarca. O Atlético Oleiros gañou e regresou ao máis alto da táboa. Os ribeirenses recibiron a visita do Agrón, rival que pouco puido facer na Trinidade. Os locais saltaron con todo o verde e fixeronse el control do coiro, comezaron a crear perigo e no minuto 9 Juan Noia abriu o marcador. 1-0 que o Oleiros ampliou no 28 grazas ao tanto de Ciao e o que se chegou ao descanso. Anthony García introduciu cambios na segunda metade, aínda que Ciao repetiu como goleador no 61. Os visitantes acurtaron distancias no punto de penalti no 75, pero Oleiros apagou calquera esperanza do Agrón de loitar polo empate con 2 goles que subiron ao marcador no 88 e no 89 e que levaron a firma de Juan Rodríguez e Javier Vilar. 5-1 final, gran triunfo dos ribeirenses que son líderes grazas ao tropezo do Artes. Os artistas desplazáronse ao Municipal do Sergas, onde se viron as caras cun combativo Victoria Fútbol Club. De feito, os locais fixeron valer a súa condición para tomar a dianteira pasada media hora de xogo, tanto que os verdes non puderon igualar nos primeiros 45 minutos. O arranque da segunda metade foi equilibrado, pero pasados os 60 minutos do choque, o Victoria ampliou a súa vantaxe. Os de Sergio Pérez apertaron e acurtaron diferencias no 73 co gol de Carlos Pérez. No 69, o Artes quedouse cun home menos pola expulsión por vermello directo de Juan Hernández, o que non lles impediu empatar o choque no 86 despois do gol de Miguel Iglesias. Empate que leva o Artes ao segundo lugar do Grupo 1 Santiago. O Lesende pechou a xornada no quinto posto logo de levarse o derbi co Cruído Noia B. Os lousamiáns golpearon primeiro dende o punto de penalti no minuto 8, Diana de Isaac Alcalde. Os visitantes aumentaron as marchas e no minuto 20 xa gañaban por 0-3. O final do Noia reaccionou e no 24 Diego Martins fixo 1-3 e no 37 Adrián Mayo mandou o esférico ao fondo da portería rival para poñer o 2-3, resultado que xa non se volvería a mover. O Cruído é agora sétimo. O Taragoña permanece noveno xa que esta fin de semana non disputou o seu encontro adiado polo casamento dun xogador do equipo rianxeiro cunha xogadora do equipo feminino. O seu duelo co Esclavitud disputarase o 2 de novembro ás 5 da tarde no novo campo do 12. O Xuventud Aguiño, pola súa parte, escalou ata un 10º chanzo da táboa logo de regresar á senda do triunfo. Os aguiñenses recibiron a visita do Sales Tramundi, rival que tomou o mando do partido antes de que se cumprira o cuarto de hora de xogo. Os visitantes converteron en penalti que lles colocou por diante ata o 65. Nese minuto, o Aguiño puxo as táboas tamén dentro do punto de penalti, tanto que levou a firma de Fernando Millán. E no 84 deronlle a volta ao marcador grazas ao gol de Simón Fernández. O Porto do Son caeu pola mínima na súa visita ao Urdilde, polo que pechou a xornada no 12º lugar. O Xuño, 14º, empatou a 3 no seu duelo con Luaña, e o Sporting Lampón, 13º, disputa este domingo día 2 o seu encontro adiado desta xornada ante o Milladoiro, duelo que se xoga ás 5 da tarde no campo de Valiño.